A auga estaba fría, e por moito empeño que puxen en pensar que non había monstruos mariños nin cadáveres con bloques de cemento nos pés, acabei pensando. Aínda así, seguín adiante, mellor dito, seguín cara abaixo. A escaleira enroscábase cara a profundidade, pero apareceu ante min un descanso de decoración exquisita, que daba entrada a unha habitación, unha estancia tan espectacular que me pareciu digna de atención. Supuxen que era a sala de espera da caixa forte, por ser un salón antigo, con clase, feito a medida para que a xente con cartos se sentise cómoda deixando alí a súa riqueza de escura procedencia. Contra a parede había unha mesa de castaño de patas gordas e caixóns con incrustación de marfil. E tiven sorte de dar azoado que a lancha non podía con ela, porque de súpeto comezou a parecerme máis interesante que a ditosa lenda do tesouro. Encaixada entre a mesa e a parede había unha cadeira, tamén de madeira maciza e sen aparente desperfecto. Por moito que baixase, sempre me asombraba atopar unha escena como aquela, casi intacta, conservada, agardando. Era emocionante, facíame sentir ben vida. Nadei por toda a estancia buscando a porta da caixa, pero desde logo non estaba alí. Xa me estaba cheirando que a lenda era unha fraude. Salín do salón e seguín escaleiras abaixo. Abaixo todo era hormigón visto. Algún peixe veu cara á luz. Un doume un bocado no pé, que casi me deixa no sitio, non pola dor, senón polo susto. Non sei canto baixei, o indicador da bombona estaba pola metade, pero a escaleira seguía e non había nada máis que escaleiras e peixes. Non quería mirar arriba porque xa me estaba arrepentindo. Por fin, a baixada foise facendo máis ancha, e a escaleira rematou nunha estancia amplia, recuberta cun metal brillante, aceiro posiblemente. Dei unha volta de redor, a modo, esperando atopar a porta da caixa. Ou non atopala, quen sabe. Ás veces é mellor que as lendas sigan sendo lendas e evitar a decepción. Non a vin. A estancia era circular e continua. Non había a roda de timón que se ve nas películas. Tampouco a rodiña pequena con números e raias ao redor. Tiven que facer a ronda máis a modo, e máis preto para descubrir onde estaba a porta, porque tiña que haber unha porta. Non podía ser que agora que estaba ali, agora que por fin creeran a famosa lenda, agora que me convenceran, non houvese tal. Quitei a luva da man dereita para ir tocando a superficie. Non debía facelo, o ulido da pel atraía os pequenos descendentes de Gastón. Nunca souben de ninguén que resultase ferido por estes bichos, pero cando me cadrou de atopar algún de fronte, cagueime de medo en canto abriu a boca e lle vin aqueles dentes afiados. Non sei por que o facían, porque nin se achegaban para morderme, nin tiñan comida de redor, pero sempre o facían cando os atopaba de fronte. Sería como a tinta das luras, para espantar. E se ese era o obxectivo, conseguíano de vez. Subín e baixei pola parede varias veces ata que atopei a fenda. Estaba xusto en fronte da baixada das escaleiras. Non anotei ao apalpar, foi cando me alonxei e a luz se reflectiu en dúas cores. O metal tiña os brillos dun lado para arriba e do outro para abaixo. Non me explico como non a vin de primeiras. Chegadas a ese punto, golpeei dun lado e do outro. Pouca forza podía facer, porque a presión era bastante e custábame moverme. O empeño ía cara a topar a maneira de abrir a comporta, se é que había. Tamén tería chiste que estivese dándome de hostias contra unha simple parede. Mirei dun lado para outro de novo. Por algunha parte tería que haber un botón, ou unha palanca, ou algo. Claro que tamén quedaba a opción de que se abrise cunha chave ou mando a distancia. Tería coña a cousa. «Sube, repito, sube», berraba Salva na orella. «Sube xa». «Xa vou, un momento», dixen. «Un momento non, sube xa». Non tive un máis remedio que facer de caso, parecía que o dicía en serio, pero marchaba con certa sensación de fracaso por non conseguir o obxectivo e dándolle voltas á sala de aceiro, repasando mentalmente toda a estancia. De súpeto vino claro. Tiña que estar no pasamáns, nalgures. Volvín baixar. O pasamáns era unha vara de aceiro espetada na parede ca separación suficiente para que unha se poidese agarrar en condicións. Non había adornos, e cando cheguei abaixo de todo o remate e vin que non había nada, pensei que só se me ocurrían tonterías. «Sube, hostia!», berraba Salva. Dei volta para subir, todo quedou a escuras, en silencio, en paz. «¿Onde estás?», berraba Salva ao lonxe. «Sube, coño!». Podía escoitar as pequenas correntes de auga esquivando os caprichos dun arquitecto pouco previsor. «Sube dunha puta vez», dixo Salva, perturbando aquel momento de paz. «Sube polo que máis queiras», dicía desesperado. A súa desesperación quebrou a paz que estaba sentindo. «Paseniño, ca lanterna, funme abrindo paso». «Vou baixar, pasoulle algo», falaba Salva desesperado. Seguín subindo. Non entendía a desesperación de Salva, pero tampouco me decatei de tranquilizalo. «Coño, Sandra, apura a puta botella», dicía Salva. Xa o podía ver, desde abaixo parecía aínda máis histérico que na superficie. Doume a risa, saín da auga e arrimeime a lancha. Vin que Paco se achegaba con urxencia e que Salva o seguía ca mirada ata min.
puso unha cara de desesperación que non entendín. Igual pasara algo mentras eu estivera abaixo. Botáronme unha man e sacáronme da auga. De novo volvín sentir a paz aquela do fondo.